Este é o chozo do Mirador do Pinar do Rei. Aquí está o cartel informativo con, bueno, cos puntos todos que se ven. Á dereita Montes e Esteiras de Cuntis, palá o Outeiro de Castro de Xeve, debe ser ese. O Encor do Pontillón de Castro, a ver, por aí. Bueno, a Serra do Cando, o Parque Forestal da Fracha, que sí que é ben visible de todos lados, aí está, ben visible de todos lados. Sí, o Monte Galleiro de Mos e aquelo dali. Miradoiro Cotorredondo, bueno, Cotorredondo tamén xa fomos a Cotorredondo. E o de Domaio en Moaña, pala. Ese xa os temos recorrido, pero hai que volver. Este é o Miradoiro, este é. Unha casita aí, un banquito aquí. Ai, que maravilla. Aí está a ría que as súas pontes. Veño de lá de onde están as antenas. Perfecto. Vamos a continuar.